Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nos a Mercedes Álvarez, que é a fundadora da Asociación Galiciame. Bos días, Mercedes, gracias por vir. Bos días e gracias polo convite e permitirnos dar voz á atrofia muscular espiñal. Porque contanos un pouquiño para que non saiba que é esta enfermidade. É unha enfermidade das denominadas raras. Está causada no 98% dos casos por unha mutación no xen 5Q, unha enfermidade altamente mortal ata fai ben pouco. Non tiñamos tratamento nin cura, fai uns 4 ou 5 anos iso cambiou e a nosa vida cambiou. Porque ahora hai tratamentos, verdad? Para Sí. tratala un pouquiño, sí. Como son estes tratamentos? En que mellora a vosa vida? Pois, sobre todo, date de conta que os novos bebés que padecen a atrofia muscular espiñal teñen a posibilidade de acceder a unha terapia xénica. Sei que agora mesmo en Galicia estánse tratando 3 ou 4 bebés, ese dato non o teño aínda ben confirmado, pero son 3 ou 4 bebés que van poder ter unha vida completamente normal gracias á terapia xénica. E como foi o momento do teu diagnóstico, se o recordas, se o queres recordar? Sí, o recordo perfectamente porque para chegar ao diagnóstico foi un auténtico calvario. Foron 3 anos de idas e venidas ao médico, de decirme que me imaginaba os síntomas, que pasei por unha operación innecesaria. Diagnosticáronme do túnel carpiano cando xa era isto, operáronme unha man, queríanme operar a outra, eu vía que non iba ben, e a verdade é que cando me dixeron tes isto, aunque sonou moi mal, collín aire, soplín, e os pulmóns vaciáronse e dixen, bueno, pois isto é o que temos e hai que vivir ou convivir con isto. E por que decidiches fundar Galiciame? A pesar de que ti xa tiñas bastante que xestionar ca tua enfermidade. Pois porque era unha sensación de aislamiento total. Decíanme que era unha enfermedade moi rara, sobre todo que se dera nun adulto. Foi a necesidade de saber se realmente era tan rara, tan extraña. Bueno, pouco a pouco, gracias aos medios de comunicación, o boca a boca, pois fun atopando familias. Nestes 10 anos levamos pasado pola asociación máis de 40 familias, actualmente somos 36, entonces, decir, non estou sola, non son tan rara, somos máis, somos personas, non somos números, estamos unidos, é moi bonito. E como axudades a esas outras familias que teñen esta enfermidade na casa? Pois depende un pouquiño de cada situación, a cada un pois afectalle dunha maneira, dun xeito diferente, entonces intentamos que en cando hai un problema, pois con respecto á educación, temas médicos, pois nós somos os mediadores entre a Xunta e os afectados. E que tal tratamento tedes por parte da sanidade pública? Que necesidades tedes? Porque hai pouco lía tamén que ti reclamabas que terapia, por exemplo, fisioterapia, este tipo de cousas que non se vos dá, non? Na sanidade pública. Sí, os ser enfermos crónicos, mentras eres pequeno, non tes ningún tipo de problema. Se non son 3 días á semana, son 2,
pero sí que tes acceso á fisioterapia, pero cando nos convertimos en adultos nos atopamos con que, como non melloramos, pois non se preocupan en que realmente o noso obxectivo é non perder. Entonces, eso é un vacío que temos aí. De feito, todos os adultos que conozco pagamos e costeamos a nosa propia fisioterapia. E ti como estás ahora mismo? Pois estou que non é pouco, teño temporadas, é certo que dende que non poño o tratamento fun empeorando bastante, pero bueno, aquí estou. Bueno, que é importante, porque ti fuches a Corea a levar ali un tratamento, non sei se experimental ou bueno, non era experimental. Ali está aprobado, está regulado, é un medicamento ca súa propia prospecto está aprobado en Corea. E que melloras notaches cando levaches ese tratamento? Pois mira, eran pequenas cousas, pero que o meu día a día eran moi importantes. Por exemplo, poder comer ca boca chea e falar. O meu tono de voz subeu. Empecín a mover os dedos, as pernas, podía sentarme sin ter un respaldo, empezaba a coller forza. Podía facer pequenos movimentos que antes non se producían e que, bueno, algún o manteño, pero sigo perdendo. Claro, porque dende cando foi o último ano que fuches a Corea? Non che quero mentir, pero a última vez foi en novembro do 2023. E intentaches volver a ir, pero non recadaches os cartos suficientes, porque son 80.000 euros, pode ser? Sí, 80.000 euros ao ano. A parte de... non quería seguir pedíndolle á xente, porque me parece que iso é unha obriga do Estado. Debería ser. Entonces, cando eu me din de conta que a Xunta realmente non había por onde pedirlle, por onde tirarlle, eu agotín hasta a última vía, pedín mentras tiña a esperanza de que a Xunta podía facer algo, pero no momento en que eu me din de conta tomín conciencia de que iso era un gigante que non iba a suceder por temas burocráticos, pois decidín parar, coller aire e intentar seguir a miña vida pouco a pouco. Sí, pero ten que dar rabia, non? Saber que hai un tratamento que che pode facer mellorar e non poder levalo, non? Sí, a ti e a todos os enfermos, non? É unha frustración enorme e claro, no meu caso é por cuestión de cartos, non é outra cousa. Como lle decía eu, por exemplo, a meus pais, eu non podo permitir que vos vendades a casa ou unha finca ou o que sea, porque para o ano vamos ter este mesmo problema. É moito carto e no meu caso non podo recibilo por cuestión de cartos. A primeira vez que marchei a Corea foi ca idea de probalo e estar segura de que eso non funcionaba. Claro, de repente encontrome con que funciona, melloro e empezo a notar cambios casi ao instante. Entonces foi un proceso duro e bueno, aquí estamos.
E como levaches porque había algún médico que saía a decir, bueno, que si era o efecto placebo, que si non era un medicamento que estuvera probado os seus efectos, como levaches esas declaracións? Moi mal, porque ademais era o que eu lle decía, a ver, que a persona que se leu a falar justamente nunca me vira na súa vida, nunca me pasara unha revisión, entonces non tiña sentido que esa persona justamente fora a dar esas declaracións. Ojalá eu imaginándome me levantara da silla, pero é que iso sucedeu. Eu cheguei a levantarme da silla a incorporarme. Eu hoxe, por moito que imagine, non podo levantarme da silla. Entonces gravábamos con meu fisio vídeos e os cambios eran espectaculares entre dosis e dosis. E como é agora o teu día a día? Pois tranquilo, intento facer a miña terapia na piscina, intento levar un ritmo de vida máis ou menos normal, dentro do que eu podo, porque todo me cansa, entonces para min todo é un sobreesfuerzo, pero bueno, aquí con alegría, con humor e con esperanza. Eso te iba a preguntar, porque terás momentos, supoño que tamén che flaquea esa forza, esas ganas, como fas neses momentos peores, para seguir adiante? Pois eu a verdade que me permito un ou dous días tristes ao ano, pero despois xa non volvo a centrar e a pensar en todo o que podo facer, que son moitas cousas, a pesar de non ter un movimento físico. Eu penso en todo o que me queda por facer, en todo o que podo facer, en eso estou centrada. O que non podo facer non me aporta, entonces o aparto. En ese sentido, de todo o que podes facer, en que estades traballando en Galiciame, se tedes algún proxecto agora que me poidas contar? Sí, pois mira, estuvemos axudando a implantar un proxecto de investigación que vai a dar a luz agora nos próximos días, que se chama Cuídame, é unha recopilación de datos a nivel mundial de todos os afectados e vai ser capitaneado desde o San Joan de Deu polo Dr. Andrés Nascimento. Estuvemos este ano intentando, realmente desde o ano pasado, sacar isto adiante, indo a reunións cos Sergas e implantar isto. Xa é unha realidade, xa vai estar nas 4 provincias de Galicia, entonces iso é unha recollida de datos para poder continuar ca historia natural da AMI. E tamén facedes de vez en cando eventos para recaudar fondos para destinalos á investigación, que supoño que é o máis importante de todo, no que tedes postas as esperanzas, non? De que se atope ou unha cura ou algo que vos mellore a situación. Sí, tiñamos claro que como grupo de enfermos sin tratamento nin cura, tiñamos que apostar todo e poñer toda a carne no asador en investigación, porque sin investigación non hai futuro. Entonces, como as administracións entre que non fan o que teñen que facer ou ser enfermidades raras, é triste, pero temos que ser os pacientes os que tiremos por esta línea. Non me arrepinto, levamos 7 líneas de investigación abertas nestes 10 anos, todas con moi bons resultados, é un orgullo. Supoño que é o que che fai tamén seguir adiante, non? Intentar buscar... Sí, porque nós ao principio dicíamos
ten que haber algo para todos, pero é que ahora mismo hai algo para todos, menos para min. Entonces tamén ahora xa empeza a ser un obxectivo personal que aparezca algo para min aquí en España para poder acceder a él. Inda que, bueno, volvemos ao de antes, en Corea hai un tratamento, quero dicir, xa o descubriron, a frustración é que non poida chegar aquí ou que sexa tan caro que a xente non o poida permitir. Iso é lamentable. Sí, porque no meu caso é cuestión de cartos. Se tuvera cartos non tiña ningún tipo de problema en acceder. E xa para ir rematando, se lle queres mandar algunha mensaxe, pois non só ás persoas que teñan a túa enfermidade, senón a calquera persoa que teña unha enfermidade rara e que se sinta, como ti dixeches, pois sola ou rara, ou que neste mundo non hai ninguén como a min, se lles queres mandar algunha mensaxe. Pois eu diríalles que escoiten o seu corpo, aprendan a sentir a enfermidade, aprendan a bailar con ela, que a escoiten sobre todo e ao final chégase a un equilibrio escoitando a enfermidade, pois podes aprender a estar no sofá toda a tarde con ela, podes aprender a escribir con ela, podes aprender a moverte con ela e ao final todo vai na perspectiva que ti a mires e que ti a consideres. Bueno, tamén decir que se poden achegar a Galicame todas as persoas que teñan esta enfermidade, que ali tamén se sentirán, supoño que acompañadas por todos vos, non? Sí, dende logo o que máis nos gusta facer cando aparece unha familia, acollela, poder arropala e pese que non somos nin tan raros, nin estamos tan solos. Efectivamente. Bueno, pois moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, Mercedes, por facer o esforzo que fixeches de vir ata aquí. Moita sorte, e que apareza algo e que sexa asequible para todos, que todo o mundo poida levar. Gracias. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.